ver vostedes en Guitiriz porque din que esta raza que tan ben pronunciaches antes, Fátima, teño que dicir, procedente de Francia, pois din tamén que como a vaca culturista, non só porque a súa carne é moi rica en proteínas para todos os que queiran porse en forma, senón estamos vendo ademais ese plano, esas patas traseiras, que son unhas vacas moi musculadas, non, compañeira? Bueno, cando as vin, que tal estades? Pois cando as vin, pensei o mesmo, dixen, estas vacas, Daniel, van ao gimnasio, parece, non? Están moi ben preparadas, é así? Sí, sí. Pero como é? É por xenética, porque están así tan musculadas, dicimos? Bueno, a blonde é unha raza de carne, foi unha raza... Que te vexamos así, aí está, dime. Unha raza que foi unha fusión de tres razas, a Querxía, a rubia dos Pirineos e a Garanesa, no ano 1960, en Francia. Fixeron a blonde para facer unha raza dunha carne de gran calidade e cun moi alto rendimento. É que diso falamos, o destacable, bueno, hai moitas cousas desta raza, é o rendemento cárnico, é así, pesa moitísimo, pode chegar a pesar, non? Si, é unha raza que ten un hueso moi fino, unha piel moi fina tamén, iso é o que proporciona un alto rendimento a canal a hora de sacrificar. Foi por isto do rendemento cárnico que polo que te decidiches ti a telas, ou? Sí, bueno, nós antes tiñamos de outras razas e xa cruzábamos coa blonde e a verdade é que xa notábamos que había un incremento de peso nos becerros cruzándoos con esta raza. Igual, en algún caso, de 70-80 kg de diferencia con outras razas. Pero e ti como se socorreu esta raza? Fuches a Francia? Sí, eu a partir de aí fomos estudiando, depois no ano 2012 foi cando decidimos traer uns exemplares de Francia. A partir de aí foi cando fomos mellorando un pouco e ir incorporando animales á nosa explotación desta raza. Bueno, porque vemos aquí que tes, non nas contamos, pero tes bastantes, pero tes máis que estas, non? Cantas tes en total? Si, eu xa é un rabaño de 50 madres, entre novillas e becerros, pois ao redor dunhas 100 cabezas. E telas para, entendemos que para carne, non? Sí. Pero para vender, como faz, dime? Nosa maior parte, o 90% dos animales vendémolos para reproductores para outras ganderías, para cruzamento ou para pureza. Claro, falas ti de reproductores porque estamos falando, amigos da casa, está no veno tamén as casas, son animais, en moitos casos, premiados, é así, verdade? Porque son animais que teñen premios de beleza tamén, non? De xenética, de calidade. Sí, ali está a lavanda, foi campeona en... Cal é esa lavanda? A lavanda e aquela... É que xusto que está enfocando, penso, que o meu compañero Tubio, esa é. Sí, a lavanda foi campeona no concurso nacional da raza en Salamanca, foi Miss Futuri tamén, depois a filla tamén quedou Miss Futuri un ano, que é esta de aí. Ajá, esta que está aquí tamén, bueno, que son todas preciosas, non? E espectaculares, vense, como dicimos, bueno, chamanlle culturistas, vense fortes, porque a máis contábamos da carne ten moitas cualidades, non? É unha carne, ven a hora de publicarse un estudio no Instituto da Carne en Guijuelo, que é unha das carnes que a carne máis tierna que saleu, é unha carne moi rica en proteína, ou sea, unha carne moi saludable. Oh, pues para deportistas seguro que botan Mandela. Sí, é unha carne, dicimos, a carne de deportistas. Ai, sí. Sí. E os que non somos, o mellor tamén podemos comela, non? Tamén. Que nos senta ben. Bueno, pois moitísimas grazas por atendernos, Daniel. Non vai quedar tu vídeo co plano noso, non? Vamos de regalar á audiencia o plano destas fermosuras. Graciñas, Daniel. Pois sí, son vacas ben bonitas e sobre todo teñen moitas vantaxes, non, Bernardo, pros gandeiros que fan que cada vez as estemos vendo máis en Galicia, non? Imos coñecer un pouco máis desta raza que é pura fibra, é unha raza bovina francesa que provén da rexión da Aquitania, do sur do país. Como indica o seu nome, blonda, a súa pelaxe ten unha cor única, un cor rubio claro, case dourado, e nace de tres especies diferentes da unión entre a Querxi, a Gagonés e a blonda dos Pirineos. Por iso lles crecen os cornos de tres formas diferentes, ou con forma de U cara abaixo, ou rectos, ou con tendencia ascendente. Coa súa cara tan longa e o seu morro tan ancho, que pode facer? Dar grandes bocados e come máis, moito máis que outras vacas. Das razas de carne que hai en Europa,
Dicía antes Fátima, esta é das máis grandes. Ata 1.200 kilos poden chegar a pesar os touros e ata 900 kilos poden chegar a pesar as femias, as vacas. Son as raíñas do rendemento cárnico. Por que? Pois pola alta proporción de carne magra con pouco contido graxo. É por iso que chegan a países de todo o mundo, dende México e Brasil ata Australia. E para mellorar a xenética e a calidade da súa carne é moi utilizada en cruzamentos con outras razas. O que máis salienta, estámoslo a dicir, é a súa estrutura muscular potente. Originariamente foron usadas como animais de tiro en labores do agro. Son como auténticos tractores viventes. Vaya, moitas horas de gimnasio hai aquí, Pois, sen dúbida ninguna, a ver, é que estamos falando dunha raza estrela, en realidade, en Francia, que aquí, claro, cada vez máis gaendeiros optan ou ben por cruzala coa nosa rubia galega ou tela como a tiñen aí en Guitiriz, non? É que é unha raza moi interesante porque ten unha xenética moi boa. Resulta que engorda moito e con moi pouca grasa, ten moito peso e pouca grasa por encima. A hora de parir as vacas teñen un parte moi fácil porque eles nacen estreitos, nacen pequenos, pero o que pasa é que despois, ao pouquiño tempo, empezar a mamar e a comer, engordan, pégase a carne con unha facilidade, aos 6-7 meses xa pesan 300 kilos, o sea, 60 ou 70 máis con un cucho normal. Normalmente, aos 10 meses, unha rubia gallega pesa, ao mellor, aos 10 meses, pesa che 200 kilos e estamos falando de que este pesa 300 con 3 meses menos. O sea, é por encima a facilidade esa de que teña tan pouca grasa, unha carne jugosa, porque ten a grasa xusta, o sea, que ten unhas peculiaridades moi boas. A pena que me dá a min é que non sea galega. Esa é a pena que me dá. Claro, non podemos ter todo, pero é verdade, Hugo, que en canto xa ten ese rendemento que explica aí María de que medra tan rapidamente, xa se converte en algo rendible, non? Claro, as dúas principais salidas desta vaca é para a produción cárnica, dende logo, eso é evidente, non? Aporta unha gran rentabilidade, pero logo tamén hai que salientar o que estamos a dicir, non? Para programas de cruzamento, para mellorar as razas, digamos, autóctonas, por exemplo, a rubia galega, é dicir, logo, as diferentes razas autóctonas de cada lugar onde se exporta, onde vai tamén esta vaca francesa, non? Eso tamén é salientable, moi importante, para aumentar o rendemento das razas autóctonas, non? E, por lo tanto, que sexan máis rentables, non? Carla. Pero isto é unha práctica que se leva facendo xa décadas, décadas. Quero decir que atopar unha raza que sea absolutamente pura, creo que casi como no caso dos seres humanos é prácticamente imposible, non? Somos todos, e os animais tamén, somos todos cruce de absolutamente todo. A mí o que me parece interesante é precisamente que isto se desenvolva como industria, non? Porque non parece que sexa extremadamente cara. Non. Polo tanto, como outros casos que temos vistos, que son xa, pois, cría un pouco de élite, non? Ou cría de carne premium, non? Esta non parece que sexa unha carne moi cara. Ademais, este gandeiro que nos contaba que a descubriu por casualidade, que de repente foi a unha feira e dixo, pero madre mía, esta vaca que rendemento ten, que grande é, como medra de rápido, parece que está facendo sentadillas como as que intento facer eu cando teño tempo, e claro, pois isto é unha maravilla. Eu, a verdade, meus compañeros me pisaron todo o que tiña pensado. Oh, Manelo, sí. Porque nunca pensei eu ter envidia a unha vaca, porque eu teño o volumen, pero me falta o músculo. Mirade que traseiro, é que mirade que traseiro. A ver, aí hai moitas sentadillas. Nos aquí indo ao gimnasio todas as semanas, e a vaca xa ten a genética, vamos, é unha cousa tremenda. Que mirade iso, por favor. Pese a falta de grasa, isto tamén é importante, ten a capacidade de adaptarse a moita variedade de climas, que é o que temos tamén aquí. É que dura tamén, porque se adaptou tamén. Normalmente a falta de grasa, digamos, Sí, normalmente teñen máis frío. Perxudica efectivamente a adaptación de clima, pero sin embargo esta vaca e tamén o sabor. Pero bueno, neste caso tamén se adapta a todos, o sea, unha gran variedade climática. Os que temos grasa temos dereito á vida tamén, non? Sí, pero os filetes están mellores desta, querido Manel. Hombre, pero claro. A proteína para os que van aos gimnasios e toman en serio o tema do deporte é tamén importante, aporta unha gran cantidad de proteínas esta carne desta vaca francesa. E despois tamén axuda moito como a manteñas. Mira que sitio ten, tan bo, o noso silo de millo que axuda tanto, o sea, non é só a vaca, están aí maravillosamente ben. Bueno, imos camiño das 12 do mediodía e temos que lembrar